A náutica de recreo constitúe un dos eixos básicos de traballo recollidos no Plan Estratégico de Náutica Recreativa 2012-2020 que Portos de Galicia está a executar coa intención de establecer contactos comerciais con entidades estranxeiras. Neste contexto, enmárcase a participación da Administración Autonómica por segundo ano consecutivo no Salón Southampton Boat Show que se está a celebrar estes días en Inglaterra. Como mercado estratégico, o mercado británico e irlandés, e por eso nos achegamos aquí e por eso estamos mantendo diversas reunións desde o punto de vista da captación de negocio e desde o punto de vista de afondar nesa oferta, na promoción da mesma que tuvo nos seus primeiros anos como epicentro La Rochelle, pero ahora estamos xa traballando noutras áreas do arco atlántico europeo. Neste evento, as autoridades asistentes aproveitarán a súa presenza para afondar na apertura de novos mercados no ámbito da náutica recreativa a través de entrevistas con colectivos que aglutinan a numerosas entidades de navegantes ingleses, de quen o propio presidente de Portos de Galicia sinala que teñen un perfil moi exixente, polo que demandan moita información. Estamos tamén mantendo contactos intensos con asociacións de portos, asociacións de navegantes, como por exemplo pode ser a RIA, a Royal Yacht Association, ou tamén MDL, que é unha asociación de marinas do Reino Unido que está traballando moito e ben desde o punto de vista de agrupar e encuadrar navegantes para despois ofertarlle diversos produtos náuticos. É un perfil de visitante que demanda información moi rigurosa, moi concreta e, lóxicamente, a hora de tomar as súas decisións, de programar as súas vacacións, é moi necesario que se lle aporte esa información. Durán sinalou que dentro da proposta galega tamén se atopa o interese crecente da comunidade en que se celebren regatas ou competicións náuticas que contribúan a dar unha maior visibilidade das costas e dos portos galegos. Sempre que hai unha regata, sexa de embarcacións clásicas, sexan regatas que percorren varios países, sempre hai un efecto promocional moi destacado e que redunda no que é na visualización da oferta náutica de Galicia. José Juan Durán está acompañando estes días aos representantes de clubs náuticos e outras administracións galegas na promoción das instalacións que aglutinan uns 40 portos autonómicos que a súa vez ofertan unhas 15.000 prazas de amarre, entre os que se atopa o Porto Deportivo de Boiro, entre outros.